O presidente provincial do PP, Diego Calvo, a conselleira do Mar, Rosa Quintana e numerosos alcaldes e representantes populares na comarca deronse cita onte en Rianxo para arroupar a Germán Ayut na súa presentación como candidato á alcaldía do municipio. Ayut Vidal agradeceu a confianza depositada nel polo partido para asumir este reto que afronta con convencemento e ilusión. Unha boa axuda por parte das autoridades da Xunta, do noso presidente provincial tamén, que se comprometeu desde o principio a botarnos unha man no que fora posible, sempre evidentemente dentro dun orden, sin prometer grandes fantasías que non veñan a conto, e con eso e con todos nós conseguir ao final o que vamos a conseguir todos, que é a alcaldía o día 26 de maio. Pola súa banda, Diego Calvo destacou as calidades do novo candidato disposto a axudar a escoitar a cidadanía. Nun discurso moi crítico co actual goberno municipal, presentou a Ayut como o mellor antídoto contra os aliados de Bildu e o independentismo catalán. O próximo día 26, nas próximas eleccións municipais, tamén coinciden as eleccións europeas. E nesas eleccións europeas, o partido do señor Muiño, o Bloque Nacionalista Galego, non vai solo. Aquí cada un pode escoller. Dicen aquelo de que a familia cada un lle toca a que lle toca, pero os amigos hainos que escoller. E o señor Muiño escolleu para compañeiros de viaxe a Bildu, que son os antigos etarras do País Vasco, e a ERC. Do mesmo xeito, Rosa Quintana destacou a figura de Germán Ayut como o mellor candidato para Rianxo, despois dun longo proceso desenvolvido pola dirección provincial do partido para contar cos mellores de cara á convocatoria electoral. Non é unha labor nada fácil. Teñen que traballar moito, teñen que escoitar a moita xente. E o que eles buscan é intentar acertar, buscar aos mellores. E iso eu creo que quedou demostrado aquí en Rianxo, onde falaron con moita xente, oíron a moita xente, intentaron corrixir o rumbo do partido e buscaron, como non, o mellor candidato, a Germán. Precisamente a través deste cambio de rumbo, a nova candidatura agarda gañar peso na corporación rianxeira, cunha premisa básica como lema: traballo, traballo e máis traballo.